Gustaríame ir Concellos de Galicia, etapa 9. O primeiro dos concellos dos que falamos hoxe é Verín. Con 13.000 habitantes destaca o seu entroido, o viño e a auga. O viño destacan as adegas da denominación de orixen Monterrey. E na auga destaca Cabreiroá e Augas de Sousas. Os nosos alumnos tamén destacaron o seu equipo de fútbol. O Verín está en preferente autonómica. De Verín pasamos a Rúa de Valdeorras. En tempos foi cabeceira de comarca. Ten 4.100 habitantes e destacan o Miradoiro de Roblido e o Miradoiro do Barranco. Na vila destaca o Encoro de San Martiño. Eu o que quero é xamón, e o mellor xamón está na Cañiza. Ten 5.000 habitantes e destacamos a Ponte Taín, o Alto de Montouto e a Fervenza do Calvo. A rúa en Arzúa. Estamos no centro de Galicia, por aquí pasa o Camiño de Santiago, temos o Museo do Mel, e quen non probou algunha vez o queixo de Arzúa? O seguinte concello que analizaron os alumnos de quinto e sexto é Cuntis. Aquí destacamos a Fervenza do Érbedo e a Fervenza das Campaíñas. Tamén temos a Ponte de Neto e os Pasos de Meira. A carón de Cuntis está un dos concellos con maior superficie de Galicia. Con 20.000 habitantes temos a Estrada. Neste concello destaca o Curro de Sabucedo, onde se fai a Rapa das Bestas. Ademais temos o Castro de Callobre, a Torre de Guimarei e a Ponte de Leira. Outro concello con bastante superficie é Mazaricos. Os alumnos do Xoca destacaron que ten 3.700 habitantes, que por aquí pasa o río Xallas, onde podemos ver a Ponte do Ruso. Pasamos a un dos concellos coruñeses con menor superficie. Estamos falando de Sada. Ten 16.000 habitantes e destacamos o Porto Deportivo e o Paseo Marítimo. Ademais, os nosos alumnos destacaron a Praia de Morazón e o polémico Pazo de Meirás. Ao pé de Santiago temos Rois. Ten 4.400 habitantes e destacamos o Calvario de Escondivas e a Fervenza de Río Tinto. Pasamos á provincia de Lugo, visitamos o concello de Guitiriz. Daqui destacamos a Ponte de San Alberte, o Castelo de Parga, e que ten 5.100 habitantes. Rematamos a etapa de hoxe na Mariña Central, rematamos en Alfoz. Ten 1.500 habitantes e aquí destaca unha torre emblemática para a cultura galega. Aquí viviu o Mariscal Pardo de Cela. Ata aquí a etapa de hoxe. Vémonos a semana que ven no Gustaríame ir.